Recordo perfectamente aquela época na que estábamos no principio de todo. Había moitas ganas de facer cousas no sector do ovino caprino. Pasaron 25 anos, entón xa vamos máis vellos. Temos un acta fundacional cando arrancou o BICA e con 13 membros e éramos 6 mulleres. É certo que se casou o pan? Deu-me moita satisfacción pertenecer a isto. Eu formaba parte dun equipo de traballo dun proxecto que era un proxecto a nivel europeo que coordinaba Mark Roper, un investigador inglés, e este proxecto é un proxecto interregional onde se traballaba en 3 rexións da Unión Europea, que era as Highland en Escocia, Salónica en Grecia e Galicia en España. Han pasado mucho tiempo desde que empezó, pero me acuerdo perfectamente el espíritu de las primeras reuniones que tuvimos en Mavigondo en el 94 sobre técnicas de producción ovina. Me acuerdo la reunión de esquileo y de discusión de pastoreo. Y así avanzó el trabajo de Ovica y 25 años después ahí estáis celebrando la fecha. Os deseo todo lo mejor para el futuro, por supuesto 25 años más. Ese grupiño de xente empezamos con as charlas técnicas ou como se queira chamar alrededor de Mavigonda, aquele proxecto, e empezámonos a conocer e canto máis nos conocíamos, máis ganas tiñamos de xuntarnos, inquietudes. Empezáronse a falar de problemas comuns. E víamos a necesidade que había de que este sector, para poder medrar en Galicia, para poder ser algo, pues necesitaba organización e formación. A partir de 100, 200 ovellas tiñan problemas para esquilar, non había man de obra, non? E nos organizáramos aí unha reunión con uns profesionales polacos, que eso foi, xa digo, a primeira actividade que se organizou non como Ovica, porque todavía non existía Ovica, pero que empezou a dar o servicio a todos os gandeiros, non? Con esa ilusión, que esa necesidade compartida, eu creo que xa foran 3 ou 4 mil ovellas, e xa digo, foi na mesma reunión, xa, pois que me veña a rapar as outras. E foi moi curioso o modelo organizativo, con ese problema que é da dispersión ou da distancia, que o que facíamos era, non había internet, non había GPS nin raios, entón o que facíamos era o lógico. Eu pasaba nunha determinada zona, eu cargaba de pasar e levar aos outros. Acababan aquí, pasaban por outro lado. A partir de aí, con esas reunións, con xente que está hoxe aquí e que foi a que surdeulles a idea de decir, a forma de resolver, de buscar solucións para estes problemas, pois pode ser unha forma de crear unha asociación. E a partir de aí, pois, decidiron 13 membros, creo que está así na acta fundacional, fundaron a Asociación Ovica, que é a Asociación de Criadores de Ovino Caprino a nivel de toda Galicia. Estábamos falando de xente desde as terras de Finisterre hasta Manzaneda, tal, era de todo o país, e ese tema de localización era un hándicap, non? Pero, sin embargo, tivemos esa ilusión e eu creo que perdura, síguese facendo ese traballo que dá o seu froito, non? Dediqueime ás ovellas por necesidade, non porque me gustasen demasiado. E chegueime a encariñar moito con elas, porque con elas conseguín o que deseaba moito, tranquilidade. Moitas veces, cando reflexiono sobre o tema, digo, mira tú, aquela reunión aparentemente banal e sin saber moi ben cara a onde íbamos, pois, bueno, os resultados nos que fructificou e que foi moi importante de cara a que este sector, pois, hoxe é un sector, en parte, pois, bastante profesionalizado. Permitíronos ir vivindo, sacar unha familia adiante, e fixen moita labor, non sei se chegaron a apreciar ou non, pero un rebaño de 1000 ovellas evita moitísimo fuego no monte, moito. En vez de fuego, kilos de carne. Boas, Diego. Buenos días, que tal, Xoán? Que andamos, ti que tal? Ben, por aquí. Todo ben, sí? Todo ben. Bueno. Mira, ven, que che enseño un lote de cordeiros que temos aquí, non? O que
que cambiou nestes 25 anos foi a profesionalización do sector. Pois mira, nós estamos utilizando agora charolés por buscar un maior conformación, porque a xente quere, ao final, queren años fortes. O que nós queremos enseñarlle ao público, que nós queremos que o público entenda, é que os nosos animales son animales que pastorean, que salen ao monte, e que as máis todos os días salen, que lle dan un leite animal con unhas cualidades que non se ofertan noutras partes do país ou noutras comunidades. Eu creo que hai cambios moi fundamentales. A través de Ovica, por exemplo, tes moito máis asesoramento. Porque, a ver, hoxe unha parexa que se queira incorporar ao ovino caprino, pois tú date conta, ves a Ovica, e xa te informan de todo. Nos cando empezamos non sabíamos nada, non sabíamos nada de manexo. Pero a Ovica fundouse por eso, pola necesidade de intercambiar coñecementos e de asesorar técnicamente. Bueno, eu levo na gandeiría sobre 3 anos e medio. Eu podería dicir que sou gandeiro por vocación, xa que na miña familia non había gando. E ao pouco de comprar o gando, pois xa me asociei a Ovica. Axudaronme moito ao principio, asesorándome, presentándome outros gandeiros que sempre me asesoraron ben. E fan unha labor moi importante no sector. Vélaro é unha cooperativa, é unha sociedade cooperativa galega, nace no ano 2012, entonces principalmente Vélaro dedícase a comercializar os produtos das explotacións, cordeiros, cabritos, e suministrarlles aos ganaderos pois os insumos que necesita a explotación, tanto material para peches, mallas electrificadas, pastores eléctricos. Fui o primeiro técnico, teño que dicir que sin duda é un orgullo, primeiro persoal e despois tamén profesional, non? Arrancamos no ano 99 e recordo perfectamente a primeira reunión onde onde contactaron conmigo. Eu era un recén saído da universidade, sin experiencia realmente laboral. Si recordo perfectamente unha libreta con 13, 14 nomes anotados a bolígrafo, con unha dirección e en moitos casos incluso sin teléfonos de contacto, non? En 2007 decidiuse formar a Agrupación de Defensa Sanitaria Gandeira, a CIBO, que é a ADS que temos actualmente a nivel de toda Galicia. Desde 2007 estamos traballando tres veterinarios e a nosa labor básica é o mantemento da sanidade animal, sobre todo os controles que temos a nivel da administración, de paratuberculosis e algunha outra enfermedade máis, e despois damos apoio sobre temas de problemas de rebaño, outras enfermedades, temas de reproducción, control dos cas, que neste tipo de gando é moi importante, tanto os cas de garda como son os mastís, e os cas de manexo como pode ser un border collie. Recordo cando organizamos en Silleda unha demostración de manexo de rebaños con cans, que nos escaparon do peche porque non estaba ben feito, se meteron polo medio do público, acabaron dentro dunha oficina de Banco Santander, as ovellas, bueno, e así destas todos os días. Recordo as miñas primeiras experiencias de axudar a desparasitar na explotación de loi na pastoriza, o meu primeiro coñecemento dos sistemas de manexo na explotación de Sofán de Luís Lamas. En fin, creo que aprendín moito nos inicios, deronme o tempo para poder facelo, e o contributo fundamental creo que foi intentar organizar e dar visibilidade a un sector que estaba en aquel momento desorganizado, pero que tiña unha base de xente con moita formación, moi centrada no que quería e que vían nese sector pois, moitas posibilidades de desenvolvemento, non? Estuve no período entre o 2001 e o ano 2007, foi unha época apasionante realmente, foi a época de conocer o país, buscando vellas, buscando cabras, de conocer a xente moi importante e de atoparme con un sector que para min e para moita xente prácticamente desconocido. É certo que nesta época se produxo un cambio de goberno na Xunta de Galicia e pasamos de ser totalmente ignorados e de non contestársenos nin recibir nunca o sector, nin consideralo como sector, a que se nos abriran efectivamente as portas. Ao final, un sector que se quere desenvolver necesita tamén
o apoio das administracións públicas para poder facelo. Non? Se puxo en marcha daquela, a través da Consellería de Medio Ambiente, un plan de prevención dos ataques de lobo, se puxo en marcha un plan de reparto e cría de mastíns para todas as explotacións, que eu creo que foi pioneiro, e aínda hoxe eses mastíns están nas explotacións e están protexendo os rebaños. Eu creo que foi un plan efectivo e que foi moi útil para os gandeiros. Desde 2003 ou 2013 que estive formando parte do proxecto do vino caprino de Galicia, que é o Vica, pues, sucederon un montón de cousas importantes, non, para o sector. Empezando quizás pola creación da cooperativa Coviga, pasando pola creación das ADS, pequenas ADS que se formaron ao principio, despois pola creación da gran ADS que agrupaba a todos os gandeiros galegos, que era a Cibo. Eu creo que recoller o premio Aresa pois foi moi importante para a asociación. Sí, porque te visibiliza, o sea, que claro, que somos poucos e tal, pero a partir destas cousas, ademais, visibilizante moitísimo. Coa Gader igual, o sea, son estes típicos premios que significan moito, sí, para nosotros, sí. Viña a demostrar que estábamos traballando no sentido correcto, non? Pastores de Galicia pois creouse no ano 2016, creo que foi. Foi unha iniciativa que sacamos da asociación, tamén, sabes, da xunta directiva. Bueno, pois sacar unha marca para que os nosos cordeiros e os nosos cabritos tuveran unha distinción no mercado. Con esa marca de garantía, o que se garantiza ao consumidor é que o produto está criado dun xeito moi específico que lle aporta unha excelente calidade á carne final. E sacar a marca, pois eu creo que foi unha das cousas máis importantes que nos puido pasar. Porque son uns cordeiros que están criados de leite materna, que maman das ovellas, salen ao pasto, e entón son uns cordeiros de moita calidade. Sí, non. Entón eu creo que eso non ten nada que ver cos cordeiros que hai por diante en Castelo. Era moi necesario, eu creo que era moi necesario. Nestes últimos anos hubo bastantes incorporaciones, en concreto creo que foron case 60 personas novas as que se incorporaron á asociación. E, bueno, pensamos que hoxe o vino e caprino en Galicia ten o futuro máis aberto que nunca. Porque eu non considero unha profesión, para mí é unha forma de vida. O meu non é entrar ás 8 da mañá e salir ás 7 da tarde dun traballo. O meu é un día a día que vives cousas moi bonitas, unha relación coa natureza que é increíble. É moi diferente. Hai que, para entendelo, hai que vivilo. É moita satisfacción haber vivo aquí e ver que hai xente nova que sí. Manter hoxe o grupo é que acertamos, non? E eu espero que, ademais, que siga medrando e que o ovino volva a ter un papel importante como tuvo en Galicia. En Galicia chegou a ver, o sea, a contabilizarse aproximadamente, hai 200 anos prácticamente, chegou a ver como 2 millóns de ovellas. Se fose hoxe, empezaría como hai 25 anos atrás.